A néboa volve a afectar o tráfico aéreo de Peinador. Por segundo día consecutivo, un fallo no sistema antinéboa do aeroporto vigués obrigou a cancelar e desviar varios voos procedentes de Madrid e Londres. O fallo persiste dende o 22 de setembro. Lémbranse do BUP, estes que ven son alumnos da primeira promoción dese bacharelato unificado polivalente que arrincaba en España hai xa 50 anos. 5 décadas despois, estes estudantes desa primeira xeración de BUP reuníronse en Viveiro para conmemorar o aniversario. O Ourense Film Festival pechou a súa edición número 30, convertendo unha vez máis a cidade das Burgas nun escaparate internacional do cine. O certame destacou polo seu claro compoñente social e pola diversidade das propostas presentadas. Máis de 160 filmes e dúcias de actividades encheron a programación ao longo da semana. O Auditorio Municipal foi o escenario do acto de clausura, que reúne nestes momentos cineastas profesionais e público. Saúdos, boas noites. As chuvias da mañá complicaron a circulación en varios puntos da rede viaria galega, onde se están a producir diversos sinistros, aínda que polo momento sen gravidade. Non foi así onte a noite, onde en Vigo un motorista perdía a vida tras ser alcanzado por un turismo e acabar chocando con outro coche. Este serán a avenida de Alfonso Molina, de entrada á cidade da Coruña, volvía a recoller outro accidente. Un coche foise da vía e emborcou aínda que o único ocupante non necesitou asistencia sanitaria. Este punto de entrada Orberculina é moi coñecido pola súa sinistralidade e é que a auga caída nas primeiras horas tampouco favorecía a circulación fluida. Outros sinistros en consecuencias sagás, os danos materiais e as retencións momentáneas tamén se reproduciron noutros puntos da rede viaria galega. Máis grave foi acontecido onte a noite en Vigo, na estrada de Camposancos, á altura de San Miguel de Olla. Hai un motorista falecido, 3 persoas feridas graves e 2 leves. Os primeiros indicios apuntan a que un turismo invadiu por causas descoñecidas o carril polo que circulaba unha motocicleta e tras bater con ela tamén chocou co coche que circulaba detrás e acabou detido contra o cerrado dunha vivenda. O motorista de 58 anos e veciño de Baiona faleceu no lugar dos feitos. No primeiro turismo viaxaban 4 mozos, dos que 3 resultaron con feridas graves e cumpriu que os bombeiros de Vigo escarceraran un deles. No outro viaxaban 2 persoas que só presentaban contusións. Todos foron evacuados a centros hospitalarios en ambulancias. No que vai de ano, as estradas galegas registraron 70 vítimas mortais, 2 menos que no mesmo período do ano pasado. E un incendio obrigou a desaloxar esta madrugada alrededor de 40 vivendas nas que residen unhas 80 persoas na avenida do alcalde Gregorio Espino, en Vigo. O 112 recibiu alerta que informaba da presenza de lume no almacén do local sobre as 4 da madrugada. Segundo os primeiros indicios, a orixe podería estar nunhas bombonas de butano que tiñan unha fuga. As lapas queimaron o patio interior do inmoble e por mor da acumulación de gases houbo que desaloxar as vivendas do edificio para garantir a seguridade dos residentes. Unha vez controlada a situación e finalizadas as tarefas de ventilación e revisión, as persoas evacuadas puideron regresar aos seus domicilios. A policía detivo un veciño de Lugo por agredir 2 axentes que atendían un suposto caso de violencia de xénero. O arrestado estaba moi alporizado nunha discusión ca súa parella. Ocorreu nas inmediacións dun local de hostalaría de Fontiñas. Os 2 policías feridos tiveron que recibir asistencia sanitaria por contusións na cabeza e outras zonas do corpo. Segundo as testemunhas, o home estaba fora de sí e gritáballe a súa parella, pero nese momento non presenciaron ningún tipo de agresión física cara a moza. Finalmente, o agresor acabou arrestado por un delito de atentado aos axentes da autoridade. A orografía do terreo e o mal tempo condicionaron durante boa parte do día os labores de busca do home de 84 anos desaparecido en Ortigueira. O rastrexo centrouse no Monte de Rande, na contorna do lugar onde apareceu o coche do octoxenario. A chuvia e a néboa non deron tregua durante as primeiras horas do dispositivo. Complicaron o traballo do dron da Axencia Galega de Emerxencias, que se incorporou á busca do veciño do Viso, un home de 85 anos que coñece ben o Monte de Rande. É unha zona moi agreste, moi complicada, hai canteiras, hai monte, e como podedes ver, barrancos, é difícil. Varios cans de rescate da Garda Civil sumáronse tamén ao operativo, centrado nas proximidades do lugar onde apareceu o coche do octoxenario, preto da canteira de Lousa e do parque eólico. A familia alertou da desaparición na tarde do venres, pero ninguén sabe del desde o martes.
A búsqueda empezou onte, pero comentou a panadeira que non recollera o pan, entón deu aviso á familia e xa a familia deu aviso. Pero supónse que levaba así varios días. Durante a tarde, xa con mellores condicións meteorolóxicas, a busca continuou sen éxito. O dispositivo reactivarase mañá. Por segundo día consecutivo, un fallo no sistema antineua do aeroporto vigués de Peinador obrigou a cancelar e desviar varios voos procedentes de Madrid e Londres. Raquel Gandoi. Este sábado, 4 voos que cubrían a ruta Madrid-Vigo, 2 de Air Europa e 2 de Iberia, foron desviados para aterrar en Santiago de Compostela e, lóxicamente, xa voaron de volta a Madrid dende o propio aeroporto Rosalía de Castro e non dende aquí, dende Peinador, como estaba previsto. Un quinto avión de Ryanair, que viña de Londres, acabou aterrando en Porto e o voo que saía rumbo a Barcelona ás 16:20 horas foi cancelado. Dende as 5:30 da tarde, o resto de voos programados hoxe aquí tomaron terra e engalaron nos horarios previstos unha vez disipada a néboa. O problema está dende o 22 de setembro na degradación do sistema ILS do nivel 3 ao nivel 1, nivel insuficiente en canto a seguridade nas manobras cando hai baixa visibilidade, como hoxe, a primeira hora da mañá e a primeira hora da tarde. Grazas, Raquel. Con motivo do Día Mundial da Arquitectura, que se celebra este luns, representantes do Colexio de Arquitectos visitaron hoxe a aldea de San Vicente de Leira, en Vilamartín de Valdeorras, arrasada polos incendios do mes de agosto. O lema deste ano, a arquitectura que coida, vai dirixido precisamente a rehabilitacións e a conservación do patrimonio, entendidas como espazos de acompañamento de quen as habita. 120 edificacións quedaron moi danadas nesta parroquia de Vilamartín de Valdeorras polo lume. 15 destas casas eran a vivenda habitual dos 30 veciños que viven aquí e o resto segundas residencias. Hoxe a visita, entre cascallos, tiña como obxectivo atopar o xeito de acompañar os veciños que o perderon todo e ver como planificar o desentullo e a reconstrución. Hoxe vimos aquí a escoitar os veciños, a escoitar directamente de primeira man cales foron os seus problemas, cales foron as situacións que tiveron que vivir esa noite e agora como podemos axudar. E o que os arquitectos escoitaron dos veciños foi a situación que teñen desde que perderon as súas casas, que non lles deixa acougo. Encantaríanos que axilitaran esa burocracia, porque eu non podo redactar un proxecto de rehabilitación da vivenda se non se van a facer todavía a cargo deses escombros. Que pedimos ao Colexio de Arquitectos se eles teñen algunha posibilidade de facer un proxecto de urxencia, algo que determine cuáles van ser os pasos a seguir. Desde o Colexio de Arquitectos insisten na necesidade de colaboración de todas as administracións. Que non se trata só dun proxecto de desescombro ou de rehabilitación puntual de algunhas vivendas, é dicir, isto necesita un plan integral, un plan que poida abordar primeiro o levantamento de toda a cartografía destes espazos, pero despois priorizar cales deben ser as primeiras actuacións que temos que facer. O Colexio de Arquitectos habilitou un fondo de emerxencia para cubrir os gastos de tramitación dos proxectos. Ademais, máis de 170 profesionais ofrecéronse para colaborar nos proxectos de reconstrución. E no exterior, hoxe houbo eleccións en Chequia. O reconto confirma a vitoria do populista Babis fronte á actual coalición gobernante. O exprimeiro ministro acadou o 36% dos votos e o 85% dos 200 escanos do Parlamento. Podería formar goberno co respaldo do prorruso SPD. Donald Trump advertiu hoxe a Hamas que non tolerará demoras que entorpezan a paz en Gaza. Nunha mensaxe na súa rede social, o presidente dos Estados Unidos tamén agradeceu a Israel o cesamento temporal dos bombardeos sobre a franxa. Aínda así, este sábado houbo varios ataques en Gaza que deixaron máis de 20 mortos. A Casa Branca confirmou que o enviado especial de Trump para Oriente Próximo, Steve Witkoff, viaxa este sábado ao Cairo para avanzar as negociacións sobre o plan de paz. Na súa rede social, Donald Trump advertiu a Hamas que non tolerará demoras que poidan poñer en perigo o acordo de paz en Gaza impulsado pola Casa Branca e agradeceu a Israel o anuncio do cesamento dos ataques aéreos sobre a franxa. O presidente dos Estados Unidos insistiu en que non aceptará ningún resultado no que Gaza volva a representar unha ameaza para a paz na rexión. Segundo anunciou a oficina do primeiro ministro, Benjamin Netanyahu ordenou ao seu exército que limite a súa actividade
actividade na franxa a operacións defensivas. Aínda así, varias fontes apuntan a que Gaza sufriu varios ataques das forzas israelís durante este sábado que causaron polo menos 29 mortos, entre eles varios nenos. O segundo grupo armado palestino, a Xihad Islámica, respaldou e sumouse este sábado a resposta de Hamas ao plan estadounidense para Gaza, o que despexa o camiño para a entrega dos últimos 48 reféns israelís, dos que só 20 seguen con vida. As faccións armadas palestinas fixeron un chamamento á Autoridade Nacional Palestina para que convoque unha reunión nacional urxente para definir mecanismos de xestión de Gaza con vistas a unha estrutura palestina independente. E mentres comezaron a moverse as negociacións, todo apunta a que comezarán este domingo en Exipto. Ata o Cairo viaxaban o enviado de Trump, Steve Witkoff, o equipo negociador israelí e unha delegación de Hamas. O próximo martes fanse 2 anos do comezo dos ataques do exército israelí sobre a poboación de Palestina, un aniversario que provoca protestas por toda España. Milleiros de persoas saíron hoxe á rúa en 40 cidades para amosar o seu apoio a Palestina e exercer presión sobre o goberno para que faga realidade o embargo total de armas a Israel e poña fin ás relacións institucionais co país. O acordo de paz de Trump tamén estivo presente na última xornada do Foro Atocha. Este mediodía debateron o exprimeiro ministro israelí, Ehud Olmert, e o activista palestino Samer Siniglawi, que coinciden en que é o momento de crer, querer e loitar pola paz en Gaza. Olmert dixo que tras o 7 de outubro Israel se sentiu traumatizada, pero que o goberno israelí deixouse levar pola ira sen facer caso ás recomendacións do presidente Biden para que non cometeran os mesmos erros que cometeron os Estados Unidos tras os ataques do 11 de setembro. Con todo, o que fora primeiro ministro de Israel asegura que the day that there will be peace between Israel and Palestine is much sooner than most of you think it is. É difícil, dixo, pero hai que soñar, e puxo como exemplo a reconciliación entre Francia e Alemania tras a Segunda Guerra Mundial. And I think that there is only one solution: two-state, Palestinian state alongside the state of Israel. Confía Olmert en que o seu país sexa forte para atopar unha solución para non seguir atrapados nun círculo vicioso. Asegurou tamén que Israel, para superar o odio e a desconfianza, you must be prepared to give up something which you believe is yours for a more noble and higher and superior goal. And a goal for the peace for the future. Un proceso cara á paz para o que, segundo Olmert, é imprescindible un cambio de liderazgo. A Coordinadora Galega de Solidariedade ca Palestina convocou esta mañá unha protesta contra a presenza do ex primeiro ministro de Israel, Ehud Olmert, no Foro La Toja. Na marcha participaron líderes políticos que rexeitaron a súa presenza, entre eles membros do BNG, que acusan a Olmert de aplicar políticas represivas na súa etapa de goberno. O exmandatario é unha das figuras máis críticas con Netanyahu dentro do país. En a clausura do Foro La Toja, o que fora ministro de Administracións Públicas, Jordi Sevilla, defendeu a continuidade da central nuclear de Almaraz. O socialista manifestou o seu respaldo ás reivindicacións da plataforma cidadá Alianza por Almaraz. Hubiera estado en Almaraz, porque hoy en Almaraz se celebra la jornada del sí a Almaraz para intentar que no se cierre la central nuclear de Almaraz. Y creo que eso sería un acto que tiene mucha coherencia con lo que estamos discutiendo hoy aquí, porque hay un párrafo explícito en el informe Draghi que dice que no se cierren las centrales nucleares en aquellos países donde existen. O acto que se refería ao exministro celebrouse na localidade extremeña de Navalmoral, de La Mata. Máis de 80 entidades públicas e sociais integran a plataforma que rexeita o peche, previsto para finais de 2027. Aseguran que é injusto, porque o goberno negocia a continuidade de outros reactores e que suporá perder un 7% da enerxía eléctrica que se xera en España, o que deixa sen suministración 4 millóns de fogares. Dende o punto de vista social, din que a central nuclear é o sustento de preto de 4.000 familias, entre empregos directos e indirectos.
Sucédense a reaccións ao informe da UCO que coñecemos onte e que conclúe que o PSOE fixo pagos en cartos supostamente en B o exministro socialista José Luis Ábalos e o seu asistente Coldo. O PP insiste na dimisión de Pedro Sánchez. Estamos ante un escándalo que es imposible que Pedro Sánchez no conociera, no consintiera y no encubriera. Nada de todo esto pudo suceder de espaldas a quien la trama le llamaba el número 1. Imposible. Solo queda dimitir y convocar elecciones. Solo queda dimitir y convocar a las urnas. Rescatan unha lancha que quedara a valga con 30 persoas a bordo preto da costa de Lanzarote. O Centro de Coordinación de Emerxencias recibiu unha chamada de socorro dende a propia embarcación e deu aviso a Salvamento Marítimo, que interceptou a poucas millas da costa. Despois trasladaron os migrantes ata o peirao de Arrecife. Xa en terra recibiron atención dos sanitarios, que decretaron o ingreso no hospital dun dos migrantes con lesións de carácter moderado, mentres que as outras persoas estaban en aparente bo estado. Expertos e afectados pola adicción aos xogos de azar reflexionan esta fin de semana en Vigo sobre as consecuencias graves da ludopatía, pero tamén sobre a súa prevención e o seu tratamento. Fano no Congreso da Federación Española de Xogadores de Azar Rehabilitados. Nos dous relatorios deste sábado, os conferenciantes centráronse nas novas adicións do século XXI. A doutora da Universidade de Deusto, Pilar Castro, relacionou estas adicións coa soedade. O doutor Xandre García, psiquiatra e coordinador da Unidade de Saúde Mental do Chou, centrouse na prevención das adiccións, as rapazas maiormente ás redes sociais e os rapaces aos xogos e apostas online a través dos límites que deben poñer os pais. A partir dos 13 anos hai un pico de angustia, de clínica de tipo depresivo e de aumento da ideación suicida. Pois con 12 anos nos chegan eses cativos cos seus papás que o que che din no psiquiatra é, mire, que non lle podo quitar o móvil. Claro, pero es que os límites son límites que poñemos para que a xente medre, non para que obedezca. Os límites axudan a medrar. A que nos viene encima y además nos está viendo ya es el tema, por ejemplo, de nuevas tecnologías. La situación alarmante es el tema de videojuegos mezclado con el juego de azar. Es decir, hay videojuegos que ya están incorporando, como bien dijo además ayer en la inauguración el secretario general de Consumo, están incorporando azar dentro de los propios videojuegos, de una manera que nos parece perversa esa actitud de querer enganchar en juegos de azar dentro de los videojuegos. Na xornada do domingo haberá 3 relatorios en primeira persoa, historias de ludópatas rehabilitados. Un deles, o nutricionista Pablo Ojeda, que vende publicar Cuando me alimenté del juego. El mostrarnos un poquito vulnerables a veces nos da miedo por el qué dirán, pero después de todo este camino y este recorrido y ver a muchas personas, siempre digo a todo el mundo que pedir ayuda es de superhéroe, querer superarse, afrontar y poner delante del espejo lo que eres. Eso es de tío y de tía, de leones, que le animo a todo el mundo que pida ayuda, que es lo mejor que pueden hacer. Porque na adicción ao xogo, como en outras adicións, un só non pode, pero só pode un mesmo. Os cambios bruscos de tempo típicos do outono poden afectar negativamente o sistema inmunitario e abrir a porta aos primeiros a resfriados e gripes. Estamos nunha boa época para mellorar a alimentación e os hábitos de vida e darlles así un pulo ás nosas defensas. O outono é un bo momento para reflexionar sobre os cuidados que poden contribuir a mellorar o sistema inmunitario, comezando pola alimentación. Kéfir, fago sopas quentes, tomo máis fruta, vitamina C, sempre reforzo, sempre. Xa vamos a comprar naranxas, que esta hora estábamos con outra fruta, tomamos algunha vitamina desas da farmacia, facemos outro tipo de comida que non comíamos con verduras. En suplementación natural tenemos desde la vitamina C, que es muy importante para esta época del año, donde estamos más propensos a resfriarnos y a tener gripes. Luego la vitamina D, porque nos hace falta un poquito de sol, ya que no tenemos en esta época del año. Y luego también nos podemos ayudar con algunas plantas naturales, como la equinácea, la artemisa nua. Unha boa hixiene do sono, facer deporte con regularidade ou evitar o estrés na medida do posible son hábitos que benefician o sistema inmunitario. Con el cambio de estación es importante preparar el cuerpo, tanto en alimentación como en actividades al aire libre. No dejar que porque esté lloviendo entonces me quedo en casa, no, hay que movernos. Sí, fago deporte, yoga, e camiño moito e despois a vida máis saudable que podemos.
Gripe e resfriados comezan a aparecer estes días, de aí que se iniciará a campaña da vacinación en Galicia, pero tamén é importante cuidarnos para que o organismo faga fronte ás infeccións. Un equipo multidisciplinar do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo salvoulle a vida a unha embarazada que sufría un desgarro da aorta e o seu bebé. É un caso sen precedentes en Galicia. África vai facer 2 meses. Na semana 24 da súa xestación, súa nai sufriu unha disección aórtica grave mentres tomaba tranquilamente un café. Estar tomando algo nunha cafetería e o día seguinte encontrarme na UCI ou en REA co peito aberto, co vendaje todo hasta aquí, rodeada de cables. Para min foi... Eu só preguntei a nena. O equipo médico que atendeu a embarazada no Hospital Álvaro Cunqueiro tivo que deter a circulación do seu sangue durante media hora para poder operala. Incluso en pacientes que non están embarazadas, que é o habitual, o risco desta operación pode ser cercano ao 25%, eso é moitísimo. Un de cada 4 pacientes pode fallecer ou ter consecuencias moi graves da operación. Os especialistas recoñecen a complexidade engadida de ter unha segunda vida, a de África en compromiso. Foi unha situación moi complexa para todos, porque era algo que nunca se dera na nosa comunidade, non tiñamos ningunha referencia. A sensación era un pouco agridulce, ¿no? Porque ao final estábamos traballando para salvar a nai sen saber moi ben que va a pasar coa nena. Os médicos lograron salvar a nai e a meniña que naceu 3 meses despois da operación da muller. Están las dos aquí, pero no podía estar ninguna, porque en teoría es un milagro que estén aquí. Gracias a él estamos aquí, serán sempre os padriños de África. No Álvaro Cunqueiro chaman a pequena África milagres. Sí, milagros chamamos a nena cando estaba na reanimación, estábamos un pouco por eso, ¿no? Porque contentámonos todos do resultado. Conste que cando me enfado digo, e África milagros? Na visita que a nai e a filla fixeron ao hospital para unha revisión, África milagres rolou de colo en colo dos seus padriños sanitarios. Mellorar o tratamento das augas residuais no rural será posible grazas ao proxecto dun grupo de 4 alumnos do Centro de Formación Profesional Valentín Fernández Paz de Vigo. É o sistema NetClean de limpeza automatizado para fosas sépticas que destrúe e filtra os refugallos sólidos, mellorando a eficiencia e a sustentabilidade. É a primeira patente registrada no Centro de Innovación da FP e xorde no marco do certame Innovatech FP, en que se pediu aos alumnos respostas ao reto presentado pola empresa Viacua. Para realizar este proyecto hemos tenido la colaboración también, por supuesto, de Viacua, que nos ha aportado un plano de una fosa en pleno funcionamiento para poder tener una visión más clara a la hora de dimensionar el proyecto. Imos agora cunha lembranza para nostálxicos, porque hai 5 décadas que a rapazada que daquela andaba polos 14 anos comezaba os estudos do primeiro bacharelato unificado polivalente que se facía en España, o BUP, o sistema educativo previo ao actual, que duraba 3 anos e que permitía o acceso ao curso de orientación universitaria ou a formación profesional de segundo grau. Pois ben, hoxe estivemos cun grupo daqueles estudantes que conmemoran pertencer á primeira xeración que cursou BUP. Son os que eran, só que con 50 anos máis. Estas 70 persoas que este sábado se xuntaron para xantar son parte do grupo de 150 que hai 5 décadas cursaron en Viveiro por primeira vez BUP en España. O bacharelato unificado polivalente creado na Lei Xeral de Educación do 4 de agosto do 1970. Este é Anxo. O Anxo de antes e este o de agora, un compañeiro da Televisión de Galicia que nos conta como foi pertencer a aquel primeiro BUP. Era todo novo, pero supoño que como pasou en Viveiro no resto de España, ¿no? Viñase dun sistema distinto e nos inauguramos un novo, ademais nun tempo novo, posiblemente tamén no que era o país. Este é o instituto no que estudaban, que acaparaba parte do alumnado entre a Mariña e Ortegal. Hilda lembra como chegaban ao centro. Que miña mai tiña un coche, un 600, entonces nos levaba a mi irmão e máis a min. Os 600 non íbamos os dous, sino que íbamos 8 ou 9 ou hasta que non había máis sitio. Dores, contanos como co BUP tamén chegaron novos aires. Tiñamos aínda formación del Espírito Nacional ou algo así que nos daba unha profesora, pero xa tiñamos profes que intentaban inventar o cambio. Vicente foi un dos encargados de organizar a xuntanza. Moita xente que nos xuntamos e que nos vemos despois de moitos anos de non vernos.
De feito, ideamos un sistema con unhas credenciales para saber quenes somos de aquel momento, ca foto. Decorando o encontro, libros, mapas e obxetos rescatados daqueles tempos. Co gallo do Día das Aves, o Centro de Recuperación de Fauna Silvestre en Carballedo organizou un achegamento para escolares da veciñanza que puideron comprobar in situ a ceiba de varios paxaros repostos das súas feridas. A concienciación dende os primeiros anos é fundamental para desfrutar no futuro dunha natureza diversa e recuperar as especies en extinción. Un 66% das especies amenazadas están a sufrir os efectos do cambio climático, segundo a ONGs e o BirdLife. Aproveitando que hoxe se celebra o Día da Ave, estánse a realizar actividades para concienciar sobre a diversidade e a conservación dos hábitats. Esta mañá no Concello Pontevedrés de Cerdedo Cotobade, o Centro de Recuperación da Fauna Silvestre de Carballedo procedía a unha solta de aves xa curadas diante de escolares. El adulto entró con un golpe frontal, con un sangrado en el ojo, podemos decir un derrame, como se dice en las personas, un ifema, y ha estado con colirios para el tratamiento, ya ha evolucionado muy bien, pues ya consideramos que están listos para sobrevivir, porque la naturaleza no se vive, se sobrevive, porque es muy dura. Unha femia de Azor e dous miñatos, o bagui e ratoeiras, foron os afortunados protagonistas da ceiba tras varios meses de recuperación nas instalacións de Carballedo. Como concienciación para os pequenos e as pequenas, pois un pouco que vexan, ¿no?, como é coidar da flora, da fauna neste caso. E ben, foi unha experiencia chula. Galicia conta con 4 centros de recuperación da avifauna distribuídos por todas as provincias. Este mesmo ano ingresaron máis de 2.900 animais. É certo que a gran maioría son aves, tamén é certo que máis de 900 xa foron soltados, pero hai outros que poden estar incluso un ano. A causa principal dos ingresos son traumas relacionados con atropelos, golpes ou disparos, e os momentos máis complicados son en épocas de cría ou cando os pequenos afastan dos niños. Nestas instalacións as aves teñen unha segunda oportunidade ca que regresar á natureza e conservar a biodiversidade. Mondariz viviu este domingo unha nova edición do Gran Premio de Carrilanas, unha cita xa clásica do inicio do outono. Centos de veciños e visitantes ateigaron as rúas para animar os participantes, que baixaron a toda velocidade cos seus vehículos artesanais. A creatividade marcou a xornada, con carrilanas que reproducían dende coches de época ata foguetes espaciais. Ademais da competición, houbo música, xogos e postos gastronómicos que deron ambiente festivo á vila. E xa temos en marcha unha das festas máis importantes do outono. Arrincou o San Froilán en Lugo, como sempre, cunha morea de actividades, preto de 200, a metade delas musicais, ca actuación de varios artistas recoñecidos xa hoxe e agardando que o tempo acompañe. Senón, nas casetas seguro que tamén se está moi ben, non, Xoel Rodríguez? Dende logo que sí, David, os concertos están sendo un dos grandes reclamos deste San Froilán, como tamén o polvo que se pode degustar nestas casetas habilitadas no recinto feiral do San Froilán, aquí en Lugo. As previsións dos polveiros, de feito, son máis que optimistas, sobre todo de cara a mañá, día grande do San Froilán, pero tamén de cara ao vindeiro fin de semana. A ración duns 250 gramos está, de feito, a uns 15 euros, e para os que queiran gozar deste produto nas festas do San Froilán saiban que poderán facelo ademais dun xeito prolongado, xa que as casetas van estar abertas ata o vindeiro 2 de novembro, pero o menú do San Froilán inclúe ademais outras propostas do máis variadas, como concertos ou espectáculos. Eses concertos comezaban ás 9 desta noite, fai uns minutos, con Lucía Pérez na Praza de Santa María, e xa de cara ás 10 será quenda de Tanxugueiras na Praza da Horta do Seminario. Concertos, espectáculos, exposicións de gando que se van prolongar ata o vindeiro 12 de outubro nestas grandes festas da cidade da Muralla. Lugo emprendeu as súas festas máis importantes, as do San Froilán, declaradas de interese turístico nacional e consideradas as festas do outono galego por excelencia. Vimos todos os anos. Vimos de Forcarei en Pontevedra. Somos de Lugo, pero vivimos en Coruña, vimos todos os anos a pasar aquí ao San Froilán. Nos somos de Taboada. Entendo que non é a primeira vez que iso San Froilán. No, xa levamos unhas 50 ou así. Son 9 días con alicientes para todas as idades en que priman a música e o bo xantar. A ver os concertos todos que hai e tal. Empeza a 9, ás 10 outro, ás 11 o de daqui da Ría. Me gustan los conciertos porque es una canción de los que cantan. Viñamos comer, andamos aquí cos rapaces nas cacharradas estas. Dar unha volta por aí, fomos comer.
Esta fin de semana o San Froilán suma ademais unha nova edición da mostra agrogandeira a rural que achega ao público máis de 60 cabezas de gando, boa parte delas razas autóctonas. Razas autóctonas ameazadas, non? Que teñen censos moi baixiños e, polo tanto, están dentro dun plan de recuperación da raza. A mostra reivindica a orixe gandeira do San Froilán e busca poñer de relevo a importancia do sector primario na economía da provincia. Corrobora un pouco o que é Lugo, a capital rural de Galicia, sen lugar a dúbidas. 90% do territorio rural e hai unha complementariedade absoluta entre a cidade e o rural. A exposición espera superar os 8.000 visitantes. Por certo que mañá, domingo, día grande do San Froilán, estaremos en directo ali realizando o telexornal Mediodía dende ese punto, ali na cidade de Lugo, na cidade amurallada. Por iso convidámoslos a todos que nos acompañen. Tamén, por suposto, estaremos moi pendentes de toda a actualidade do día. Imos con máis cousas. Co lema a 15 anos de versos, 15 anos de amizade. Esta se a desenvolver en Ourense, a 15ª edición do Encontro Internacional de Poesía Víctor Campio, un evento xa consolidado que xunta poetas de diferentes latitudes, dende México a Portugal, Madrid ou Málaga, e que nesta edición fusiona a música ca poesía. O Liceo de Ourense acolleu a gala do Círculo Poético Ourensán, coa que poñen en valor a creación literaria e a musical, como as artes que mellor conectan cas emocións da vida. E a princesa Leonor non tardou moito en volver a Marín. Dende o venres está na Escola Naval, pero desta vez será unha estancia máis curta que a última. Leonor está competindo xunto aos seus compañeiros da Academia Xeral do Aire nos campeonatos deportivos interacademias, que engloban as 4 escolas militares. Nunha das fotografías vese a princesa ca indumentaria da modalidade de esgrima. Aí a temos. Polos resultados que ofrece a páxina oficial da competición, parece que non puideron obter ninguna medalla nesta disciplina. A filla maior do Reis é unha dos 400 atletas que disputan este campeonato que fai 25 anos, unha tradición entre os membros do exército que se celebra en Galicia nesta edición. Chegou o remate da edición número 30 do Ourense Film Festival, un evento internacional que fai da cidade das Burgas un escaparate do cine, cun claro componente social, un punto de encontro de cineastas, profesionais e espectadores, que finaliza no Auditorio Municipal onde está Alejandro Álvarez. Efectivamente, remata a edición número 30 do Ourense Film Festival e faino cunha gala que está sendo conducida nestes momentos pola nosa compañeira Lucía Rodríguez e tamén polo actor Secún de la Rosa. Unha velada na que se están a entregar os diferentes premios nas diferentes categorías e ademais o actor e director Daniel Guzmán recolleu o premio de honra. Precisamente nuns minutiños vaise a proxectar a súa última película titulada como La Deuda. Ao longo dos 10 días que durou este festival podemos gozar de ata 86 títulos con estreas mundiais e, por suposto, cinema galego de primeirísimo nivel.